Imos coa información deportiva, a carreira popular Virxe da Guía regresa esta fin de semana, proba na que se menexará a Rosa Orellán en a que haberá máis de 10 categorías. Este domingo 23 de xuño, Carreira vivirá unha das súas probas deportivas máis características, a Carreira Popular Virxe da Guía. Esta cita cumpre xa a súa 19ª edición, na que se agarda unha gran participación. É unha carreira que vai a ter 11 categorías, desde Pitufo hasta maiores de, de 55 é unha carreira xa como de sabedes que, que se leva facéndose moitas edicións dentro do goberno de Ribeira queremos seguir mantendo estas carreiras populares, ademais carreiras populares que se desenvolven nas diferentes parroquias do Concello, así tamén dotando pois, de actividade as diferentes parroquias. Como é habitual nesta carreira popular, haberá un novo homenaxado. Nesta ocasión será Rosa Orellán. A alma mater da organización da carreira do Demo en Artes, que, como dicía, este ano van xa por a edición número 13, e un pouco para visibilizar esa xente que está detrás de, da organización destes eventos eh, que moitas veces pois lucen menos que eses grandes corredores pero é que sin eles eh, sería inviable que eses corredores puderan demostrar eh, o, as, os, as súas melloras atléticas. Non? Proba que desde a organización confían en que teña a mesma participación e boa acollida que outras adicións. É unha, é unha carreira moi, moi popular, moi moi de aldea, como ás veces eh, podemos comentar, non? Eh, que bueno, pois está influída pois, por a, por a orografía da, da parroquia carreirense non é moi llana que digamos excepto para, para as, as categorías máis dos pequenos infantiles que se fan ali nas inmediacións na, na, na carretera que vai da, da capela ao campo de fútbol e, eh, bueno, que colle todas as todas as eh, edades, non? E o prazo de inscripción remata esta noite ás 23.59 horas na web de galitiming.com eh, Para os nenos eh, é gratuita para, eh, para as categorías eh, a partir de cadete pois ten un precio pois, simbólico non de, de 6 euros. Na meta teremos un habituallamento de agua e produtos sólidos, normalmente pois froita. O, as duchas van a estar no polideportivo da Fieiteira entre as 11 da mañán e as, 12, e as 14 horas. Carreira para que hai un número limitado de prazas. Nos nenos calculamos que poden estar nos 160, 170 e e nos adulto 250, entre 250 e 300 personas, máis ou menos. Este domingo vivirase a 19ª carreira popular Virxe da Guía, en que para o ano traballarase para realizarla na súa data original o 17 de maio.